8:25, dando voltas co suadoiro enchoupado en sangue e custándolle moito, como vedes, manter o equilibrio. Así gravaban este home na avenida Alcalde Pérez Cerdá da Coruña na madrugada do xoves pasado. É unha imaxe tremenda, mesmo se agarra o semáforo nun momento para non caer ao chan e chega a estar varios minutos de xeonllos na propia avenida. Pero é unha imaxe a que os veciños, por desgraza, din estar acostumados. Neste punto, din que hai un narcopiso. Escoitaron dentro dun narcopiso unha forte pelexa e este home estaba dentro, supostamente. Cando saiu, vírono desta maneira. O problema é que o dono do suposto narcopiso está na súa casa e é un problema moi difícil de atallar. Manuel, 27 anos vivindo neste edificio, e que está a ocorrer? Nada, que aquí temos un veciño que se dedica a trapichar con mercancía, e bueno, empeza a traer xente, e a xente, claro, o droga independiente, cando non lle falta ten o mono, pois empezan a romper portas, romper un telefonillo, tuvemos que poñer o portal novo, telefonillo novo, vamos, casi 15.000 euros de comunidade gastado entre cámaras, unha cousa e outra, e isto pois cada vez vai a peor. Esta porta xa é a segunda que poñedes porque xa romperan outra. Sí, a antigua romperona, esta incluso xa intentaron forzar o outro día. Puxamos cámaras para vigilar a ver quen entra máis quen sale. A televisión o outro día parecía unha discoteca, veu a policía dúas ou tres veces, non lle abría a porta. Vivía cos pais, ahora vive solo, vive cos irmáns, e se engancha, para, se engancha, para. E últimamente subía todo Dios arriba a drogarse, pasaban aí la noche, bueno, pensión gratuita. Fíjate, desde el, creo que fue el viernes, por la tarde, que estaba ahí, que caía ya no tener, hasta el día siguiente, que tuvo que venir una ambulancia y llevarla. No sé, era sobredosis ou era droga mala ou. Cantos anos levades vos convivindo con este tipo de pelexas e de escenas? A ver, fuerte, fuerte hace 2 años. Pero claro, tienes el problema que te amenazan con cuchillos y si les tocas te denuncian porque no los puedes. Bueno, la ley se la saben de pe a pa. La última vez, "Ay, me voy a cortar el cuello, me voy a quemar los pisos". Es una chavala que está pirada y Recibides amenazas constantemente. Constantemente, cada vez que viene el arma. Como é vivir aquí, Ferreiro? É un calvario. Yo vivo aquí en esta planta, en la puerta del tercero centro, y el individuo pues vive en la izquierda. Antes vivía con su madre y su madre aún lo controlaba, pero una vez que murió su madre empezaron todos los problemas. Ti tes unha nena pequena, 8 De 8 aniños. años. La niña tiene miedo, no quiere salir. Me tiene dicho que son zombies, como si fueran zombies de la televisión. Así que imagínate cómo sube esa gente. Y el vídeo ese lo grabó mi pareja desde la ventana. El día 4 tenemos juicio. Pero no por nada, ya tuvimos y ahora volvemos a tenerlo. Son insolventes, no pierden nada, no aparecen y ya está. Que boten esta xente fora, porque así non podemos vivir. Es la única solución, que lo sacaran de aquí. Es que llevamos muchos años peleando con este señor así. Policía no puede hacer nada y la alcaldesa diciendo que tengamos paciencia, que se lo lleven para su casa a ver la paciencia que tiene ella. Imos intentar falar co veciño en cuestión, con Paco, que vive aquí. Bueno, parece que Paco non se atopa agora mesmo na súa casa. Precipitouse 10 metros dende unha ponte e quedou cas catro rodas do coche para arriba no río Marañao, no Carballiño. Parece